Bos días, compañeiras e compañeiros. É para min unha enorme satisfacción poder compartir con todas e todos vós o feito de 25 anos despois de constituir a CIGA poder estar celebrando sendo a primeira forza sindical de Galiza. E, como explicaba ahora mera, ser a primeira forza sindical de Galiza en todos os aspectos, a nivel de movilización, de afiliación, de representación nos centros de traballo, de infraestructura, de capacidade movilizadora. E temos que sentirnos doblemente satisfeitos e pôr este feito en valor por unha razón, porque fixemos todo isto sin renunciar aos nosos principios. Fixemos todo isto sin vendernos e entregarnos á patronal como fixeron outras centrales sindicales. Fixemos todo isto porque estábamos e estamos firmemente convencidos de que somos un proxecto fundamental para a clase traballadora galega. Se hoxe existe o sindicalismo nacionalista, se existe, polo tanto, a CIGA, é porque a grande maioría da clase traballadora non recoñece ese papel que estamos a xogar e, sobre todo, non sería posible este proxecto nun país como o noso se non houvese centos de compañeiras e de compañeiros. Vos sodes a representación fundamental deses centos de compañeiros e compañeiras que están dispostos, estuveron, están e siguen estando dispostos a dar a cara todos os días nos centros de traballo para levar adiante un proxecto sindical combativo, participativo, de clase como que a CIGA representa. Cando a inicios dos anos 70 da década pasada houve compañeiros e compañeiras que decidiron crear organizacións sindicais propias, organizacións sindicais galegas, que a súa estrategia se debese exclusivamente á defensa dos intereses da clase traballadora galega, non foi casual. Foi froito da análise marxista dunha realidade económica, sociolaboral, política, cultural como a galega. Unha realidade que o sindicalismo español non aceptou nin ofrecía alternativas á mesma. Foi, polo tanto, esa decisión que tomaron nese momento eses compañeiros e compañeiras a que posibilitou que se empezaran a crear organizacións sindicais de ámbito galego que fosen resposta realmente a esa realidade sociolaboral, económica e política. O sindicalismo español nunca entendeu que a clase traballadora galega sufrimos unha dupla explotación. A explotación, efectivamente, como clase traballadora, pero outra derivada da situación colonial do noso país, do papel que cumpre Galiza no Estado e na Unión Europea, como suministradora de man de obra barata, como suministradora de materias primas, como suministradora de enerxía eléctrica, como suministradora de aforro. Iso crea unhas condicións especiais no noso país que leva a que haxa unha sobreexplotación da nosa clase traballadora. Pois a esa realidade é a realidade que está a responder o sindicalismo nacionalista. Compañeiros e compañeiras, desgraciadamente, esa realidade que motivou o nacemento do sindicalismo nacionalista non só non desapareceu, senón que sigue estando moi presente e en moitos aspectos incluso ten empeorado. Por moito que nos pretendan vender a idea de que vivimos nunha sociedade sin clases, de que vivimos nunha sociedade onde todos os cidadáns temos os mesmos dereitos e somos iguais, iso é mentira. A explotación de clase sigue estando máis presente que nunca e tense acentuado de forma significativa nos últimos anos, a través de diferentes mecanismos,
a través da precarización do mercado laboral, a través da reducción de salarios, de incremento da xornada laboral, de incremento dos ritmos de traballo, dunha fiscalidade totalmente aos servizos do capital. Houve e hai diferentes mecanismos polos cuales a explotación de clase se tenga incrementado. Pero igual pasa que a situación de dependencia económica do noso país tense incrementado tamén nos últimos anos. Galiza cumple cada vez máis un papel periférico e dependente no tema económico. Seguimos sendo exportadores de materias primas, seguimos sendo exportadores de man de obra barata, seguimos expoliando os nosos recursos enerxéticos, seguimos expoliando o noso aforro, seguimos sendo un país colonizado dentro do Estado español e dentro da Europa. Polo tanto, se esos foron os motivos que levaron a que a inicios dos anos 70 se constituíse en acceso ao sindicalismo nacionalista, esas mesmas razóns siguen estando hoxe totalmente presentes para que o sindicalismo nacionalista siga cumprindo un papel fundamental no seo da clase traballadora galega. Remato, compañeras e compañeiras, convidándovos a demostrarlle unha vez máis ao capital, á oligarquía, á burguesía española, que nós non estamos dispostos nin a renegar na nosa condición de clase traballadora, nin a renegar da nosa condición de galegos e galegas. Polo tanto, imos seguir traballando para que a clase traballadora galega se organice na CIGA, para que a clase traballadora siga a loitar por unha sociedade máis galega, máis xusta e máis democrática, e para que a clase traballadora siga a defender con moita dignidade, como sempre fixo, os seus dereitos, tantos de clase como nacional, sin perder a perspectiva de que temos un obxectivo estratégico fundamental que é conseguir que algún día as novas xeneracións de galegos e galegas vivan nunha Galiza ceibe sin explotación. Viva a CIGA, coa CIGA na rúa, a loita continúa.